A orixe dos cruceiros é complicado. Os cruceiros non xurdiron da noite á mañá. Eu penso que primeiramente se aproveitaron incluso miliarios e convertíronos en cruceiros facéndolle unha cruz. Despois chegaron as cruces, porque non é o mesmo unha cruz que un cruceiro. Un cruceiro é realmente unha cruz sobre un varal, sobre un fuste, sobre unha columna. E por que levantaron os cruceiros sobre un varal? Realmente para que se viran máis, e curiosamente, para que os cans non orinaran en riba deles. Esa é unha das razóns pola que o cruceiro se levantou na paisaxe. Castelao, que foi a primeira persoa en estudiar científicamente os cruceiros, establecía 4 ideas de posible orixe dos cruceiros. Unha era a cristianización de lugares de culto pagán. Outra era a influencia do Camiño de Santiago. Outra era a influencia das ordes mendicantes. A outra era a influencia de San Vicente Ferrer, que está constatable como sementador de cruceiros en Galicia. Hai moitas teorías acerca da orixe dos cruceiros. Hai quen os leva a tempos precristianos, que teñen unha orixe celta ou incluso do neolítico, asociados tamén ás pedras fitas, aos menhires. Eu, dende o punto de vista de historiadora, non me atrevo a facer unha afirmación dese calibre. Para min os cruceiros non podemos leválos máis atrás do cristianismo. De feito, está representando o emblema por antonomasia do cristianismo, unha cruz. Pasou en todas as religións. Ao chegar unha religión, o que facía era tratar de eliminar a outra religión e erguer un cruceiro. Os que hai actualmente, como son a partir do século XIV, pois quere dicir que xa o cristianismo estaba espallado, pero posiblemente en lugar onde había un templo dedicado a un deus romano ou anterior, pois ergueuse un cruceiro como se ergueron as capelas e as igrexas, están sobre santuarios normalmente. Temos constancia da erección de cruces, do labrado de cruces en espazos que xa foron sagrados, igual que se levantaron tamén ermidas. Tamén é certo que onde hoxe hai un cruceiro é posible que tamén estivese sustituindo a unha cruz anterior, moitas veces cruces de madeira, cruces de ferro, que se chantaban en determinados penedos, incluso en algunha pedra xa de carácter prehistórico, como pode ser unha pedra fita. Eso é moi habitual, por exemplo, na Bretaña francesa. Aquí non está tan estudado, pero é probable que esa pauta tamén se repetixe aquí. Hai investigadores que afirman ou creen que pode estar relacionada cos lares viales romanos ou con Mercurio, que era un deus dos camiñantes, pero non hai restos como para apoiarse neso. Temos que seguir dándolle a razón a Castelao de que o cruceiro é unha creación do gótico,
ou do final do románico e xa do gótico. A orixe ten lugar ao redor do século XIV, en Galicia. Fora de Galicia poderíamos irnos unha centuria antes. O que sí constatamos xa con Castelao de que os primeiros cruceiros galegos son obra de artistas foráneos. O cruceiro é un monumento que chega a Galicia importado. No caso das peregrinaxes, non? Hai moitos peregrinos, aquí no museo veñen moitos peregrinos pensando que os cruceiros están marcando o camiño de Santiago. En certo modo sí, porque os cruceiros están marcando onde hai unha igrexa, onde hai un camposanto, onde está o camiño, pero non están relacionados directamente coa peregrinaxe, senón coa vida propia da xente que vive nese lugar. Os cruceiros da súa igrexa ou da súa parroquia, o que está izado ao mellor nun lugar onde se cometeu un crime, que hai moitos desos, cruceiros piadosos, de alguén que quixo erixir un cruceiro pois porque ten unha promesa. Entón, bueno, moitos poden estar, sí, cerca de camiños ou en vías, pero tamén para que a xente os vexa, e para que a xente a mellor se acolla a eles e faga unha ofrenda neses cruceiros. En zonas da provincia de Lugo, de Asturias e de León, había o costume de que ao morrer unha persoa, para leválo ao cemiterio, ao acabar o límite da súa aldea, porque era dentro da parroquia, pero a aldea, como son parroquias moi grandes, o que facían era, nun castiñeiro ou nun carballo, poñían unha cruz, e tamén rezaban un responso. Era como o que era un cruceiro. E chamabanlle ou Carballos das Cruces ou Castiñeiro das Cruces, é dicir, era a despedida do defunto da súa aldea e pasaba ao mundo da parroquia, ao cemiterio. Isto fíxose, eu ainda me lembro de velos nos Ancares, en Piornedo era un carballo, que agora tamén xa non queda, na zona de Rao era un castiñeiro, que un dos castiñeiros ainda se conserva, pero xa sin cruces, porque a retiraron. Digo que se fixo pois até os anos 70, 60. Así como se foron abrindo as estradas e empezaron as comitivas fúnebres en coches, acabouse o costume e os veciños o que fixeron, que non deberan facer, pero fixeron, retiraron as cruces dos carballos. A orixe dos cruceiros eu a situaría como unha reacción contra a peste de 1346 que invade todo o mundo e tamén en Galicia. Por eso, os primeiros cruceiros que atopamos en Galicia están no Camiño de Santiago e na costa atlántica, porque eran onde se situaban os principais portos. Os primeiros cruceiros que hubo en Galicia, que non tiñan todavía arraigo popular, eran encargos de cofrarías ou obispos como unha medida profiláctica contra a peste. Un segundo momento sería xa o expandimento dos cruceiros. O expandimento xa se produce por dous factores, un por factores religiosos e outro por factores económicos. Os factores religiosos sería fundamentalmente o Concilio de Trento. Entón, o Concilio de Trento promove o culto á cruz, promove o tema das indulgencias e a xente empeza a levantar cruceiros. Pero non é o pobo máis ruín, senón que iso está vencellado tamén a un factor económico que é a chegada do millo a Galicia. Eso empeza a producir unha serie de excedentes económicos que permiten a certo sector dispoñer dunhas rentas que pode invertir na salvación da súa alma. Nalgúns cruceiros, o mesmo tamén que en algunhas imaxes nas igrexas, figura un cartel, unha inscripción, onde di que se dan tantas indulgencias por rezar tal oración. Isto quere dicir
de que un bispo, o arcebispo, ou papa, concedeu, por exemplo, 100 días de indulxencias por rezar un credo diante dese cruceiro. Que quere dicir o que é unha indulxencia? Unha indulxencia é que son 100 días que vas estar menos no purgatorio. No inferno non, e no inferno xa non hai volta, acabouse. Pero o purgatorio vas ao ceo, entón vas estar 100 días menos no purgatorio. Había un pánico ao purgatorio a estar entre lapas padecendo os rigores de estar no purgatorio. Cal era a forma de mitigar a estancia no purgatorio? Pois era que a xente rezara por ti, que a xente pusera candeas, encendera candeas por ti, ou que levantaran un cruceiro para rezar por ti. Entonces, de aí a proliferación de cruceiros. Hai cruceiros que poden ser feitos por unha cuestión piadosa, son cruceiros ex voto, digamos, alguén que fai un ofrecemento e bueno, construe ou manda labrar ese cruceiro. Outros cruceiros conmemoran feitos, normalmente feitos tráxicos que acontecen normalmente nas beiras dos camiños, non? Hai cruceiros que están asociados ao lugar onde foi asasinado unha muller ou un home ou un accidente. Eso entroncaría con unha tradición moi antigua que é o dos milladoiros, non? Os milladoiros que marcan as rutas sagradas. Este daqui de abaixo tiña unha mesa onde pousaban os defuntos, porque o camiño que ven por aí por baixo era o camiño real, o camiño que había de antes. Os camiños sacramentais e os cruceiros están relacionados en que o cruceiro santifica coa súa presenza unha ruta, un camiño por onde se leva o defunto á igrexa, que era obrigatorio ir por el, no que había varias paradas, polo xeral en encrucilladas, que detíñanse co defunto e o rezaban responsos. Os cruces de camiño, desde un punto de vista simbólico, son espazos liminais, espazos fronteiras, non? Como acontece coas pontes, coas limes co mar, non? É dicir, son lugares especiais onde poden acontecer cousas que non acontecen noutros espazos ou noutros espazo-tempo tamén cotiás, non? Por eso son lugares propicios non só para determinadas prácticas rituais asociadas coa curación, senón tamén como espazos protectores. Como os cruceiros están nos camiños e os camiños pola noite son lugares perigosos, onde se podía perder, onde non había luz, onde podía ser atracado, onde podía ser atacado por algún tipo de alimaña e onde podía tener tamén algún encontro con esa outra realidade allea ao ser humano, non? Cítese, pois, aparecidos, ánimas, esta dea, esta antigua, antoruxada, a compaña, Santa Compaña, como queramos chamarlle. Eses espazos simbólicos que configuran, non, os cruceiros son lugares propicios precisamente para protexerse, non, o abeiro destes elementos. Si unha persoa ve a Santa Compaña pola noite e se agarra un cruceiro, queda libre da Santa Compaña. Lembro unha historia que recollín no seu día tamén dun camiñante que viña polo camiño real de Mondoñedo a Ferrol, chegando precisamente aí á altura da Serra da Carva, pois notou que o perseguía o lobo, non? O home foi andando, pero ia sentindo, non, a presencia do lobo, ata que o lobo xa se lle cruzou no camiño e lanzouse cara a él. E o home empezou a fuxir e o único lugar onde atopou para refuxarse, neste caso non póndose ao pé, senón
apeando, non? Subindo o cruceiro, foi un cruceiro que había en Lousada. Entón, o home subiu o cruceiro e din que pasou toda a noite no alto do cruceiro ali esperando ata que o lobo fuxise. Ao mudar un cruceiro de sitio, tamén con el morren as tradicións que están alrededor dese cruceiro. En Santiago de Compostela, un dos cruceiros máis populares era o de Ramírez, que aínda hai unha parte de Santiago no ensanche que se chama Casas de Ramírez, e o cruceiro estaba situado pola parte de arriba onde agora está a Igrexa de San Fernando, máis ou menos, nesa encrucillada. O Concello mudouno de sitio nos anos 50 e pico, mudarono para a cidade e agora está na Praza da Universidade, ou de San Fins. Este cruceiro labrouse en 1718 porque no sitio onde estaba foi ou asesinado ou foi nun duelo, non se sabe seguro, José Ramírez de Arellano, un estudante compostelán, que está enterrado na igrexa de Salomé. Na inscripción pon José Ramírez de Arellano, rueguen a Dios por él. Agora non se lé casi esa inscripción. Entón a xente interpretou que ese non era do Arellano, era que non rueguen a Dios por él. E isto facíase coas persoas que se suicidaban, persoas que tuveran algún problema coa igrexa. Entón a xente interpretou eso, porque o rezar por unha persoa que non se debe rezar é aumentarlle as penas no purgatorio ou no inferno. E iso mantívose ata que o cruceiro se mudou de sitio. Mira, os cruceiros serviron para tantas cousas que é difícil resumilas. Por exemplo, sinalaban cruzamentos de camiños. Por qué? Porque ali se congregaba xente, a que viña por un lado, a que viña por outro. E o cruceiro pedía unha oración por el que a fixo, unha oración por o que representaba, unha esmola cando tiñan caixón de esmolas. Limitaban tamén parroquias, incluso concellos. Lembraban un asasinato, unha morte súbita, unha desgracia calquera. E o máis sorprendente, servían para acoller aos fuxidos da xustiza. Cando un reo escapaba e conseguía abrazarse ao varal do cruceiro, dicía: acóllome sagrado, e ninguén o podía prender. E serían entonces os xuíces relixiosos os encargados de levar adiante o asunto. E a Igrexa, como o que quería o non quería, era ter chea de xente fuxida da xustiza, dándolle de comer e dormida, o que facía era lles metía unha multa e cousa xulgada. Xa a xustiza civil non podía meterse con eles. Por lo tanto, o cruceiro é unha simboloxía que abarca multitude de funcións. Pero ademais o cruceiro ten tamén un carácter funerario, porque antes a xente que morría en pecado, basicamente xente que morría sen bautizar, neonatos, cuestións así, ou suicidas, non podían ser enterrados en terra sagrada, nos cemiterios
adoitaba haber un anexo de enterrar a esta xente, ou senón directamente no caso dos neonatos ou dos abortos, a xente xa os enterraba fora do cemiterio, non? Entón, un dos lugares precisamente era os cruceiros. Ás veces enterrábanse pegados ao muro do cemiterio, o máis próximo á terra sagrada, outras veces tamén na propia casa, que non deixa de ser tamén un espazo sagrado, ou no ámbito da casa, refírome, pero tamén no pé dos cruceiros. A Igrexa non permitía o enterro de non bautizados nos cemiterios. Entón, que fixo a xente? Procurar outro sitio sagrado para enterralos. Este sitio sagrado era arredor de un cruceiro. Xeralmente son cruceiros que non están no medio das casas, están un pouco arredados. Isto mantívose non en toda Galicia, pero en gran parte de Galicia, pois até os anos 60, posiblemente, ou 70. É dicir, desapareceu, así como as mulleres empezaron a ir aos hospitais, aos sanatorios, a dar a luz. Foi cando desapareceu. Eu falei con señores que aínda asistiron a enterros e que lle decía os que chegaban ali, porque facían de noite normalmente, que lle puxesen unha pedra, porque despois viñan os cans e levantaban o cadáver. E en algúns cruceiros facían marcas. Por exemplo, pensando nun de Vilagarcía, que ten moitas marcas, é dicir, nos chanzos, ten marcas, ten cruces, e ata ten algunhas iniciais. Decían eso, e dino aínda agora, que era o cruceiro onde se enterraban os nenos. Nunha parroquia sempre había alguén que tiña un familiar enterrado ao pé dun cruceiro. Era unha da causa de que houbera tanto respeto polos cruceiros. O cruceiro era o faladoiro do povo. Esta costume, ás veces, aínda se mantén nas aldeas. E a xente nas aldeas xuntábase, sentábase nos chanzos do cruceiro e contaban as súas historias. Servía tamén de punto de reunión. Cando ían a facer unha estivada ou a cortar leña comunalmente ou a refacer un camiño que lle correspondía a todo o vecindario, antes xuntábanse no cruceiro. Os cruceiros en Galicia sempre tiveron diversas funcións. Desde un cruceiro con mesa, con pousadoiro, pois facíase recital de poesías. Hoxe, eso xa está desaparecendo. E os nenos xa lles dá vergonza subir ali, decir as poesías, pero o que se sigue utilizando é para dar a volta ás procesións. O pousadoiro, cando era por Corpus Christi, pois decías a misa fora e aí se colocaba a Sagrada Forma, non? Tamén era lugar onde se pousaba incluso o ataúd, cando o levaban cara á iglesia, que antes se levaba andando, pois era un lugar onde o pousaban e tamén se decían os oracións. Non todos os cruceiros teñen pousadoiro, pero moitos deles sí que estaban relacionados con eses rituais, non? Ir facer ofrendas, sobre todo o día mellor do patrón ou da festa grande da parroquia, ali se colocaban cirios, flores, calquera outra ofrenda que se lle facía ao cruceiro. Na parroquia de Santa María dos Ánxeles si se fai polo día de Corpus unha procesión especial ao cruceiro parroquial. De feito, se decora o cruceiro con flores e con follas, se decora todo o camiño que vai dende a igrexa ata o cruceiro, e se fai esa procesión e ali se fai un pequeno acto religioso. En Vilalba hai un cruceiro que o día da festa o engalanan perfectamente todo a base de flores. Hai certos rituais que se siguen mantendo con respecto aos cruceiros. As ofrendas aos cruceiros normalmente están asociadas ás ofrendas ás ánimas do purgatorio. Como sabemos, hai cruceiros que no seu basamento teñen un peto de ánimas. Entón, é neses cruceiros onde normalmente se fan estes ofrecementos, igual que nos petos de ánimas. Froitos da colleita poden ser dende patacas, o habitual son as espigas, non? De millo, as espigas das ánimas, que eran estas espigas de millo que tiñan varios fillos pegados. O habitual é ofrecerlle ese tipo de espigas, velas, moedas, non? O sea, que con eso despois se pagan eses sufraxios ás ánimas, paganse esas misas.
Entón recollen diñeiro e recollen esmolas en especie. Eu creo que estas dúas cousas as copiaron dos petos de ánimas. Actualmente pódese dicir que o único que queda é o poñer flores e poñer candeas. Máis flores nos cruceiros, ainda se pode ver. En este caso, decimos entre nós, entre os que andamos os cruceiros, é un cruceiro vivo, porque aínda hai quen cree nel. Os cruceiros galegos, unha das características que teñen tamén é que están asociados a lendas e están asociados a rituais. Estaba o de os nenos cando non andaban, que era o cortarlle a pexa. Atábanlle alrededor das pernas unha corda ou unha corre, e entón ían a un cruceiro, agardaban ali a que pasase a primeira unha persoa, a partir, sobre todo, normalmente das 12 da noite, e pedíanlle que lle cortase a pexa. E era un xeito de que o neno empezaría a andar. Tamén en algúns era dar varias voltas alrededor, sobre 7 voltas alrededor do cruceiro. E hai outros ritos, por exemplo, o bautismo prenatal faise precisamente nun espazo liminal como é unha ponte sobre un río e tamén nunha ponte que haxa un cruceiro, preferiblemente nunha das súas entradas, non? Entón, reforza ese carácter tamén fronteirizo. O bautismo prenatal consistía en a muller embarazada iba con un acompañante a un pé dun cruceiro e a primeira persoa que pasaba de noite pedíalle que lle bautizara o fillo para que non tuvera problemas nun futuro e que tuvera un bon parto. Outra tradición é que as mozas, cando querían casar ou buscar noivo, cortar a trenza e deixarlle nun cruceiro. Isto tamén se facía en algún sitio. É habitual que ao pé dun cruceiro se deixen, non se depositen eses restos deses ritos para curar o mal de ollo, por exemplo, o rito da tella, onde hai unha serie de plantas, ruda, allo, unha serie de sustancias según a receita, non, o remedio que mande a amiga de turno para vencer ese mal de ollo. Os cruceiros son sitios propicios para deixar eses elementos que esconxuran, sobre todo, o mal de ollo, meigallo, non? Feitizos, este tipo de doenzas. En determinados cruceiros moi concretos, aqueles cruceiros que teñen a capacidade de rotar, son os ritos para influir no tempo, na meteoroloxía. Cando había problemas de mar, porque sobre todo nas zonas de mar había problemas de unha treboada, ou entón puñían a imaxen cara ao vento favorable, movían a imaxen, eso facían na zona de Rianxo, mover a imaxe porque era que a Virxen axudase aos mariñeiros. Tamén hai outros ritos, como aínda se mantén en San Ourente de Entins, no Concello da Serra, en que o día da festa do Santo andan alrededor dun cruceiro dando varias voltas. E pois hai outras tradicións máis que foronse perdendo, é dicir, como facer rezos de noite polas ánimas ou así relacionadas xa con ese mundo do máis alá. Temos aquí o Terra de Melide, esta é a reedición que se fixo no ano 78, a foto máis antiga que temos deste cruceiro, no campo de San Roque, a ubicación máis antiga que coñecemos del. Sabemos que ten argola de ferro, unindo a cruz co varal, e aquí vemos que está soterrada a basa donde estaría anclado o cruceiro. Castelao considera este cruceiro no seu libro das Cruces de Pedra na Galiza como o máis antergo de todos eles polas súas pautas estilísticas. Outros cruceiros que existen do XIV, e tamén hai cruceiros do século XV, os de Noia, son todos xa de estilo gótico, xa podemos asociar o estilo gótico. Este de Melide ten unha pauta de transición.
O que está colocado como anverso, como a parte que dá cara á carretera, o que vemos de fronte, é a parte máis, podemos dicir, románica do cruceiro, non? Temos un Cristo imberbe, os brazos están facendo ángulo recto, non ten expresión, é hierático, non? Como se representaba no románico. Se nos damos a volta, xa vemos a súa parte máis gótica, xa o Cristo ten a cabeza ladeada, como se facía no gótico, hacia a dereita, os pés en cruz, só ten 3 cravos, representa dúas escenas. A crucifixión, unha escena do Calvario e unha escena de resurrección. Vai contraposta ás súas pautas estilísticas. O acontecemento primeiro é o que está labrado en estilo gótico e o acontecemento posterior, a resurrección, é o que está xa en un estilo máis románico. Entón, bueno, é un cruceiro moi curioso. Quen encargaba un cruceiro? Pois aquela persoa que tiña uns certos recursos económicos. De todas formas, estamos falando dunha arte popular, porque os canteiros eran os que facían os cruceiros e eran os artífices desta arte popular. Non era unha arte culta, non eran artistas consagrados, eran traballadores simbióticos, é dicir, compasinaban a cantería cas labores agrícolas. Os epígrafes nos remiten sempre á persona que mandou poñer o cruceiro, o ano de construción e o motivo do levantamento do cruceiro. Un cruceiro podía mandar facer un devoto, entón o normal é que poñan, se ten inscripción, por devoción de un matrimonio, o máis normal é que poña o nome do home, ou da muller non o pon, e su mujer, digo e su mujer porque están en castelán, normalmente están todos en castelán, hai en galego pero moi poucos. Hai algún caso de muller, de viúva, hai o que é do século XVI, o de Longais en Iria en Padrón, que é, a máis consta, mandado facer por unha que era viúva, que o mandou facer, e o nome dela. Hai nos tamén que o fai toda a parroquia, cando é eses cruceiros que se chaman de parroquia, onde viran as procesións, os que están próximos ás igrexas. Despois hai de emigrantes, sobre todo no século XIX, finais do XIX, principios do XX, que son emigrantes porque era un xeito de decir que viñan, se non ricos, que ben económicamente, que volvían ben. E hai algúns que ao revés, que o ofrecen, que se regresan da emigración, mándalo facer. A denominación tradicional dos escultores ou canteiros que facían os cruceiros, pero non somente os cruceiros, senón calquera tipo de santo, de imaxe, era santeiro. Así fálase, por exemplo, do santeiro de Chaves. Os cruceiros chairegos, por denominalos de alguma maneira, aí hai dous grupos fundamentales. Os realizados polos Carboeira, que foi unha dinastía de canteiros da parroquia de Román en Vilalba, e outro obradoiro do que todavía non temos identificado, pero sí coñecemos perfectamente a súa obra. É un obradoiro que traballa desde finais do século XIX hasta principios do século XX. Aquí é terra de canteiros, bueno, sobre todo neste último século, non? Pero que figuren o canteiro que fixo o cruceiro, só hai 3 ou 4, non se poñía. Poñía que non mandaba facer. Cando se sabe o nome é cando se facían e se conservan escritura, é dicir, un contrato, como é o caso do Fondo da Vila en Padrón. Un dos poucos que o pon en todos, o seu nome, é Manuel González Perdiz, de finais do XIX, que é un home que é da zona da Lama, de Pontevedra. Hai cruceiros dele en Ourense e en Pontevedra, nas dúas provincias. Bueno, pois ese sempre pon, ademais, das un título a si mesmo, Maestro Manuel González Perdiz.
O Vila é unha firma, bueno, é o apodo da casa, conocíamos moito por eso, entonces por eso aproveitei para a firma. Eu aprendín a partir de dun curso que fixera, a primeira casa de oficios aquí de Lalín. Entón, daquela vivía este señor, Vidal Pallo, que era escultor. Motiveime un pouco por vendo os seus traballos, a maneira de traballar e todo eso. Entonces, chamaba a atención a figuración que facía, cruceiros, personaxes típicos galegos. Entón, el tamén me animou. Desde aí foi cando seguín o camiño polo tema da escultura. Logrei conseguir desde a base dos calós en circunferencia, cun rayado como se fora casca de pino ou de madeira, de algún árbol, e co capitel como se fora tamén un trozo do tronco con nudos. Falamos do cruceiro que atopamos en Casas Novas, parroquia de Mourente, en Pontevedra. Aí está un garda civil montando a garda a un cruceiro de 1863 que fixo, se mal non lembro, Manuel Moreira, a devoción de su difunto padre. Hai dos tipos de cruceiros, os que teñen iconografía e os que son lisos. Os que teñen iconografía, que é realmente os máis chamativos, é unha iconografía que obedece a un discurso moi lóxico. Fundamentalmente na base sitúanse calaveiras, sitúanse serpes, sitúanse salamandras, sitúanse animales que representan o pecado. No fuste normalmente se representan os instrumentos da paixón. Os instrumentos da pasión, o arma Christi, é dicir, que son os cravos, o martelo, a esqueira, a lanza que atravesaron o peito, a esponxa nun pau que o meteron na boca, ten en algún sitio o galo, en algúns tamén teñen como unha luva, cando poñen a coroa de espiñas, tamén aparece ali. Estes instrumentos, o único que nos poñen de manifesto é que ese pecado que estaba representado na base, a medida que ascendemos no fuste, que a pasión de Cristo chega á liberación, que culmina ca morte de Cristo na cruz. E entonces eso xa implica a liberación do pecado original. Normalmente a efixe de Cristo se coloca no anverso. E, pola parte de atrás, a Virxe. O máis normal é que sexa a Virxe con o Cristo morto no colo, a Quinta Angustia. Pero tamén hai cruceiros, en estos son os máis vellos, que teñen a Virxe con o neno no colo. É dicir, a Virxe como gozosa, como gozando, disfrutando co neno. Isto influiu moito o Concilio de Trento. É dicir, de que a Virxe pasou de ser a nai gozosa a nai dolorosa. En algún varal, a media altura, se representa o santo ou a santa da parroquia. A xente escolle un que sea relacionado co seu nombre ou co seu santo, pero normalmente a maioría é o Santiago. O Santiago Apóstol, que é o patrón de aquí de Galicia, ten un éxito enorme. Este leva o San Antonio, o San Miguel, que despois arriba tamén leva dúas figuras na cruz. Un cruceiro fantástico, fermoso como ningún, o cruceiro de Covelo. Es que non lle pudo por mellor nome o que pagou aquel cruceiro. Santo Cristo dos Aflixidos. Por qué?
porque o puso na memoria da súa filla, unha mociña de 20 anos que murió súbitamente. Pagado por Juan Antonio Tielas Fontán, que foi realmente o que levantou o cruceiro co seu diñeiro. Veciño que foi desta vila. El Juan Antonio non veu terminado o cruceiro que pagou. Pero non soamente non veu terminado o cruceiro que pagou, un dos máis bonitos de Galicia, dos máis custosos, sino que a súa propia muller morreu 3 meses antes que él. Así que o nome do Santo Cristo dos Aflixidos veulle perfectamente, porque aquela familia foi toda aflición na súa vida. Hoxe nos gusta a pedra vista, pero originalmente todos os cruceiros estaban policromados e con colores vivos para que se viran ben. A propia Emilia Pardo Bazán foi unha das responsables de que tiraran con 2 cruceiros en Mondariz porque lle estorbaban a vista. E unha das cousas que alegaba era esa policromía cochambrosa que tiñan encima, moi rechamante, que fería a sensibilidade da escritora. Son criterios estéticos que mudan co tempo. Nós hoxe coñecemos a pedra limpa en todos os monumentos, pero temos que entender que sí, que antes estaban pintados e os cruceiros tamén. A mellor hoxe nos chamaría moito a atención ver os cruceiros ou incluso as igrexas, non, pintadas, pero, bueno, sí, hai que entender que estaban pintados. Ten sentido tamén. A escultura para lucir en interior toda está pintada. Agora vemos o pórtico da Gloria, que de pedra está pintado. Bueno, ahora quedan restos de pintura desde que a restauraron. E igual pasa co pórtico do Paraíso da Catedral de Ourense, que está pintado e é de pedra. Cos cruceiros era o mesmo. Estaban pintados. Continuáronse pintando até o século XIX. E é máis, en algúns consta que o mandou facer e pintar. Consta eso, porque era moi importante. E ao pintar un cruceiro, evita o santeiro, o escultor, facer detalles da cara. É dicir, que sustituye a elementos como os ollos, e eso pode sustituílo pola pintura. E ademais, algúns cruceiros tamén na pintado constaba que non mandara facer. Agora quedan moi poucos. Eu ainda vin algún de Capela, na zona creo que era de Ribeira, que aínda os pintan. Manteñen a tradición de pintalos, é dicir, os veciños pintan o cruceiro. Aquí a xente pois quere ver o que é a pedra natural, o que é non a queren tapar. En canto levo traballado, falta a primeira vez que me dixeran pois fai un cruceiro policromado. Os viacrucis non deixa de ser unha sucesión de cruceiros. Ese ritual, por decirlo así, que hai que facer, sobre todo na Semana Santa, de ir seguindo os pasos da pasión de Xesús, non?
Por exemplo, na parroquia de Curbián conservase un Vía Crucis fermosísimo, que aparte é un sendeiro que nos leva directamente á igrexa, unha igrexa románica, ademais, moi interesante. Pois eses Vía Crucis son cruceiros que nos que hai que ir parando e facendo unha lectura e unha oración en cada un deses episodios relacionados coa paixón de Cristo. O Vía Crucis é representar o camiño da cruz, dende que Cristo é condenado ata que resucita. Hainos moi coñecidos, como pode ser o do Monte Pedroso, que remata coa cruz monumental de fin de século. O Vía Crucis, tal como devoción religiosa, consta de 14 estacións, e cada estación era unha cruz chantada no chan ou un cruceiro. E os Vía Crucis que se rezaban, e aínda se rezan en Galicia, o Venres Santo, pois foi un elemento de divulgación ou de espallamento de cruceiros. Cada igrexa tiña o seu Vía Crucis. Ben sobre os muros do adro, que todavía hai moitísimos, ben camiño dun lugar alto onde se atopaba o Calvario. Un calvario son 3 cruces, é dicir, que sería a cruz con Cristo e os ladróns un a cada lado. Pero case sempre son calvarios sinxelos, tendo a imaxe central no cruceiro central Cristo, pode telo ou non ter nada, unha cruz, e ao lado cruces sin máis, ou en vez de cruz unha tau, unha T. Agora hai algúns que non, que son calvarios completos, como pasa co de Bueu, que ten Cristo e os 2 ladróns, Dimas e Xestas. Outro calvario moi bo é o de Beade, que está entre as viñas do Ribeiro. Ademais é unha situación moi bonita porque ten un paseo coa igrexa ao fondo, a capela de San Roque. Ese é un cruceiro que os ladróns son do século XVIII, pero o Cristo central debeu igual caeu ou así, e é algo posterior, é do XIX. Os cruceiros de desencravo de Galicia son, para mí, o culmen dos cruceiros. Por qué? Porque é unha elaboración moi coidada, moi complicada de facer, moitas figuras en riba do capitel, escaleiras por detrás da cruz por onde suben Nicodemo e o seu acompañante, con ferramentas nas mans, un martelo, unas tenaces, e poñen a Xesús unha sábana por debaixo dos sombreiros para que non se desprenda de golpe. San Xoán colléndolle os pés, é dicir, é unha complicación enorme. Pero imagínate, como cravaron a Xesús na cruz? Ao bestia, ao bruto, fondamente para que non se descravase e caíse. Como descravaron? Amorosamente, con moito coidado. Xa non sangraba, xa non lle dolían as feridas, e, sen embargo, o encravamento foi salvaxe, o desencravamento foi coidadoso. Na provincia da Coruña, digo na provincia da Coruña porque no resto de Galicia non pasa, hai unha parte da provincia que é a península do Barbanza, é o territorio que chega casi ata Santiago, ata o concello de Ames. Hai un tipo de cruceiro que son máis vellos cos de Varal,
que se adoitan denominar pois cruceiros de capela, de capeliña, Castelao pareceme que chama de Loreto, pero o de Loreto é por un santuario que hai no Porto do Son, que hai un cruceiro fronte a esa capela, e é a capela da Virxen de Loreto, a que se celebra ali. Ben, son cruceiros que están ben documentados no século XVI e ata o XVIII. A partir do XVIII casi desaparecen, porque xa xente prefería o outro cruceiro. Diferencianse dos cruceiros que todos coñecemos en que, primeiro, non son tan altos normalmente, teñen a columna ou fuste máis voluminoso e en riba do capitel teñen unha capeliña. É dicir, que son cruceiros que semellan a algúns petros de ánimas. Teñen unha capela coa Virxen ou cun santo, normalmente coa Virxen. E arriba da capela pois teñen a Cristo crucificado. Hai nos máis ricos e máis pobres en iconografía. Algúns son moi ricos porque, ademais, as tres pedras da capela teñen relevos, como pode ser San Francisco, Santo Antonio de Padua ou outro santo. E arriba hai algún que, ademais de ter a Cristo crucificado por un lado da cruz, no envés, na parte de atrás, ten a Virxe das Angustias, ou a Quinta Angustia, con Cristo morto no colo. Hai cruceiros por todo o mundo, pero, sin embargo, en Galicia foi o país do mundo, como diría Castelao, onde mellor se aclimataron e onde máis se expandiron. É o elemento da arquitectura popular máis representativo de Galicia. É símbolo xa da nosa identidade e hai que protexelos. Lamentablemente, a legislación non está pola labor. Teóricamente, os cruceiros anteriores a 1901 están declarados BIC. Sin embargo, non hai ningún cruceiro inscrito no libro de rexistro de BIC da Xunta, non hai ningún cruceiro, a pesar de estar declarados BIC. A data de 1901 tamén é unha data que nos parece arbitraria, porque hai cruceiros de 1910, de 1915, que son auténticas obras de arte. A mí me parecía moito máis lóxica a lei de 1933, que decía que eran considerados monumentos aquelas construcións que tuveran máis de 100 anos de antigüedade. Bueno, hai moitos motivos polos quais os cruceiros deben estar protegidos, non? Como patrimonio cultural. Por unha parte, polo seu propio valor etnográfico, non? Asociado á nosa cultura e ao noso mundo devocional, o mundo das crenzas, non? O mundo da religiosidade popular. Por outra parte, polo seu valor artístico. Hai cruceiros que son verdadeiras obras de arte. Os cruceiros son un sinal de identidade da cultura galega, son iconos da identidade galega, son símbolos que fan que se identifique unha cultura, non? Un pobo. O cruceiro volveu ao pobo, pero volveu de unha maneira completamente diferente. Perdeu o sagrado, converteuse en civil no sentido de societario. Isto é noso, e ti non o toques porque isto é noso. Non vimos rezar, non vimos por velas, non vimos deixar esmolas, pero é noso. A ninguén lle importaba o cruceiro a converterse nun elemento identificativo da aldea. Entonces recuperou unha función que antes a tiña de religioso e agora ten de civil. Os meus fillos non lles interesan os cruceiros e como os meus, pois, outra xente, non? E nós temos que inculcarlles que eso perteneceu aos nosos avós, que eles, ao mellor con moito sacrificio, aportaron para que se fixera ese cruceiro, por as súas creencias, e entonces debemos conservalos. Eu creo que o que non conserva o pasado non ten futuro. E para que este conservado, pois mellor que este inventariado. Só así se poderá protexer. Creo que os cruceiros había que protexelos porque forman parte da forma de ser do pobo galego. Igual que podemos protexer unha mámoa, unha pedrafita que nos chame atención, unha igrexa, un castelo, calquer xacemento arqueolóxico que consideramos noso, a cultura castrexa.
A mellor a xente non lle gusta moito mezclar o tema religioso co tema patrimonial, hai xente que dice, boa, como é da igrexa, me dá igual, non? Non, é que xa non é un ben religioso, eu xa non vexo un cruceiro como unha cruz que está representando unha idea, senón está representando unha cultura. Entón, nos está representando a nós, como galegos. Eu creo que o cruceiro é un monumento religioso, e como tal é un patrimonio que debemos respetar e protexer. Aínda que non creamos, porque non crea en Isis ou Osiris, non vou destruir os templos exicios. É dicir, é algo que non crees, pero é algo que é unha época dos devanceiros que creeron neso. Eu penso que debemos protexer os cruceiros como debemos protexer calquer obra de arte de noso patrimonio. Por que debemos conservar os hórreos? Por que debemos conservar as fontes? Por que debemos conservar os pasales dos regatos? Porque era a nosa forma de vida de non hai tanto tempo. Estábamos íntimamente ligados a eles. Que pasa? Es que nos fomos desligando a medida que fomos perdendo religiosidade. Pero iso non quere decir que non debamos conservarlo.